Son as imaxes inéditas do alcalde da Estrada compartindo a comida cos máis cativos no colexio de Figueroa. Imaxes desta mesma mañá, o alcalde e o concelleiro de Cultura visitaban o comedor do colexio de Figueroa, departían ali co director José Manuel Reboredo e compartían o almorzo cos máis cativos. Un almorzo, por certo, composto de, entre outras cousas, fabada, que a algúns dos máis novos parece que non lles gusta excesivamente. En todo caso, a verdade é que os máis cativos quedaron unha vez máis asombrados pola presencia no seu comedor, no comedor dos máis novos, do alcalde da Estrada, repito, e do concelleiro de Cultura Manuel Sanmartín Ovelleiro. Saúdos, moi boas noites, sexan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión, nun día marcado ademais de esa imaxe curiosa que lles queríamos amosar en portada por outros asuntos que agora mesmo lles resumimos en titulares. O goberno estradense presenta unha alegación ao trazado da autovía AG59. Para los niños que ven a grandes deportistas compitiendo en su pueblo, y para la hostelería, que pues se beneficia de una serie de jugadores, de familias, de acompañantes que durante 3 días pues pernoctan en el pueblo. Se benefician de unha gastronomía. Detrás da RAC, sendo o actual campeón gallego do ano pasado, o que máis che fastidia que puxera outros grupo X diante miña, pois non vía nada normal. Entón eu chamei, o home entendeu-no, e ao final pois ben, nos deron unha posición, salimos de 14 antes da RAC. E bueno, iso vale moito porque a mellor terra dá o mellor froito. A selección e o control en cada paso garanten que chega a ti da mellor forma. Pataca de Galicia, o corazón da terra. Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudarlo. Por eso, consulte os nosos prezos por palet. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. O goberno municipal estradense vende facer pública a moción, ou neste caso a alegación que presenta o trazado da autovía, un trazado que sigue en período de alegacións e, polo tanto, o Concello estradense presenta unha. O texto é o seguinte: a alegación realizada polos técnicos municipais e que o goberno da Estrada ten previsto aprobar na Xunta de Goberno Local do vindeiro luns céntrase en 3 puntos fundamentais que serán remitidos á consideración da Consellería de Medio Ambiente. Neste sentido, en primeiro lugar, lembrase que nos meses de maio e de xuño do ano 2009 remitíronse xa escritos á Consellería nos que se poñía de relieve a necesidade fundamental de buscar unha solución de enlace da autovía co polígono industrial de Toedo, ao tempo que se solicitaba que se realizase un enlace coa variante nacional 640 da Estrada.
No escrito de alegacións considérase como inaceptable un dos argumentos esgrimidos pola Consellería para a adopción da alternativa A, o feito de que a autovía capturará os tránsitos desde Santiago e Teocara a Silleda e Lalín. Nese caso, argumentase na alegación non tería sentido que o enlace coa variante da Nacional 640 sexa no tramo de Portela, na zona oeste da vila e non na este. Asemade, estímase que os enlaces das tres posibles alternativas non permiten unha conexión próxima co centro da vila, xa que se distancian sensiblemente da actual PO 841. Outra das cuestións que se considera preciso subsanar é o feito de que o enlace que permite o acceso ao polígono industrial de Toedo obriga a empregar un tramo de case 2 kilómetros desa estrada, sen que estea previsto o seu ensanche, o cal se considera imprescindible no caso de que a Xunta finalmente opte pola alternativa A. No documento da alegación tamén se cuestiona o feito de que tampouco a alternativa B, que sería máis próxima ao polígono industrial, contempla un enlace coa área empresarial, mentres que a alternativa C si o fai. Argumentase así mesmo que un enlace máis próximo ao centro da vila permitiría unha mellor conexión tanto no polígono industrial de Toedo como coa cidade do Mobre de Lagartóns, así como unha maior fluidez do tráfico na súa circulación polo centro da vila ao liberar gran parte do volume total. Por ese motivo, tamén se considera de vital importancia que a AG 59 se deseñe de xeito que contemple a súa continuación cara a Forcarei e Cerdedo, desviando o tráfico que na actualidade atravesa a vila. Por último, solicítase que a Xunta reconsidere a velocidade de proxecto que se contempla no estudio informativo deseñado polo Departamento Económico, xa que se afirma que se trata dunha autovía AV100 con velocidade dese proxecto de 100 km/h, pese a que se considera para unha velocidade de 120 km/h. Estímase que esa redacción pode inducir a erro e, polo tanto, solicítase que o treito a Ramallosa a Estrada se deseñe e construa de tal forma que permita acadar unha velocidade de 120 km/h. Como ven vostedes, unha alegación que se aprobará na Comisión da Xunta de Goberno do vindeiro luns e posteriormente se remitirá á Xunta de Galicia. Seguimos ainda en capítulo municipal coas imaxes que xa vían vostedes na máis arrancar este informativo. Son as imaxes da visita que este mesmo facía o alcalde da Estrada, José Antonio Dono, e o concelleiro de Cultura, Manuel San Martín Ovelleiro, ata o comedor, o recén estreado comedor do Colexio de Figueroa. Na visita, o alcalde era recibido polo director do centro, José Manuel Reboredo, e visitaban as instalacións compartindo finalmente o xantar cos máis cativos. A visita, que durou aproximadamente media hora antes do xantar, prolongouse un pouquiño máis despois, precisamente por mor dos contactos que se mantiñan da propia mesa entre o alcalde, José Manuel Reboredo, e tamén as distintas pais e nais dos alumnos que ali estaban. E mentres, no Concello estradense, tamén hoxe facíase unha presentación. Neste caso, é un gran premio de bádminton. Chegará á Estrada e, polo tanto, a Estrada convírtese por uns días na capital española do bádminton. Decir que este tipo de eventos, o bádminton, xa leva, uns cuantos anos facendo eventos deste tipo. Últimamente xa se está vendo que, tanto a nivel social como deportivo, está tendo un grande impacto, non? Desde o Concello, desde logo non podemos máis que alegrarnos desta situación que se está xenerando, cada ano máis, que siga así. Ao mellor, manter isto durante moitos anos é difícil, pero en principio estáse conseguindo. De eventos. Organización de eventos que al final yo creo que es una ganancia para el pueblo de la Estrada, para los niños que ven a grandes deportistas compitiendo en su pueblo, y para la hostelería, que pues se beneficia de una serie de jugadores, de familias, de acompañantes que durante 3 días pues pernoctan en el pueblo, se benefician de una gastronomía rica como es la gallega, y que ya sabemos que, por ejemplo, después del Campeonato de España que hubo en mayo, la gente repitió en verano. Pues yo supongo que con ese tipo de eventos la gente visitará pues el año que viene, que es Xacobeo, pues podrán pernoctar en las casas rurales de Mar de Compostela, como bien hemos publicitado, de La Bombilla, de restaurantes como hay aquí en el pueblo, en el que pues creo que se beneficiarán de estar a 15 minutos de Santiago en un ambiente pues cálido, ¿no? Sí.
Bueno, después de hablar de todo lo que rodea a lo deportivo, bueno, 3 días de bádminton a tope absoluto, con un gran premio en el que podemos contar con las mejores raquetas que hay actualmente en España. Un GP significa gran premio. En él no solo juegan los mejores jugadores españoles, sino jugadores extranjeros que también participan en las ligas españolas. Estamos hablando de jugadores de la talla de Hendrik Winarto de Indonesia, de Indra Bagus también de Indonesia, de Big Xin, la jugadora china que está en Rinconada. O sea, estamos hablando de 3 jugadores indonesios, 2 jugadoras chinas, una jugadora indonesia también, 3 olímpicos españoles participando en el evento. O sea, un cartel de lujo, acompañados evidentemente de nuestros campeones gallegos, de nuestro flamante campeón gallego y entrenador del centro de tecnificación, Rafael Vázquez, que intentará pues llegar por lo menos a unas rondas de cuartos y semifinales, que es donde él puede acceder por el nivel. Damos cuenta que ahora él está en labores docentes más que entrenando y bueno, va a intentar hacer lo máximo posible. Más de 20 jugadores gallegos participarán en el evento, repartidos en los clubes de Astrada, As Neves, Club del Mar. Principalmente esos 3 clubes son los que mayor dominio tienen del bádminton en Galicia, ¿no? Y jugadores de talla nacional, ¿no? Yo un poco, bueno, pues tengo aquí una serie de notas de 81 jugadores de 17 clubes. Andalucía y Galicia, las comunidades que más deportistas aportan. La Federación Española evidentemente está contenta que se celebren este tipo de eventos aquí en Galicia y que den realce también a nuestro centro de tecnificación. Nosotros damos cuenta que nuestro centro de tecnificación lleva desde el año 2006 abierto oficialmente, clasificado por el Consejo Superior de Deportes, y esto, bueno, todo tipo de eventos que realicemos en el centro de tecnificación pues realmente pues suben el nivel de nuestro centro y de nuestra federación a nivel nacional. Actualmente la Federación Gallega se encuentra en el número 2 de ranking nacional FESBA, detrás de Andalucía. Nosotros sabéis que fuimos pioneros de bádminton a nivel nacional, por Vigo nació, pero bueno, después de estar unos años pues en el dique seco, pues ya vemos que con resultados a nivel de categorías menores volvemos a repuntar. Y no solo, como hablábamos antes, no solo los éxitos deportivos de nuestros jugadores, sino la organización de eventos son los que nos van a llevar a buen puerto. No solo aquí el bádminton de Astrada, sino el bádminton gallego, y bueno, esperemos que un día se hable a nivel internacional de jugadores de Galicia y de Astrada. Esta fin de semana chega o Rally do Botafumeiro, un rally importante no calendario galego que ademais vai a percorrer en algúns puntos pola zona da Estrada, estradas na propia localidade e, por suposto, tamén nos arredores. Un dos pilotos que participa e que ademais está ilusionado con esta participación é Javier Martínez, un corredor que esta mesma tarde estaba traballando pois no seu coche, estaba apurando os últimos minutos para tentar de poñer a punto o coche co que xa foi campeón galego da súa categoría. Nos achegábamos ata a súa casa, ata o seu taller, para departir con ele e coñecer as súas impresións. Esta fin de semana celébrase o Rally do Botafumeiro, pero ademais con a particularidade de que algún dos tramos colle directamente a zona da Estrada e os arredores. Un home que sigue aí arriba nos primeiros postos da clasificación en canto a súa categoría no rally e, por suposto, na competición de rallies, e, por suposto, un home que queríamos falar con el antes do rally porque non só ten moito que contarnos, senón que sigue traballando arreo. Por iso tivemos que vir e viñemos, ademais, encantados ata o taller de Javier. Javi, para os amigos, para min, Javi, un home que leva traballando moito tempo con un coche, este R5, que neste momento é líder. Bueno, foi líder o ano pasado, foi campeón gallego de rallies, e bueno, pois este ano, pois, bueno, como estrenei o novo, o gris, pois fixo un campeonato de montaña e bueno, tuvo un error na antepenúltima subida en Poio
E, bueno, este ano non se pudo conseguir o campeonato, segundos, non está nada mal. Para empezar con un coche novo, que foi o que, bueno, o que tanto tempo me levou a cabalo, e este ano, pois moi ben, o segundo posto non está mal. E este, pois, é o coche que teño para rallies, o de toda a vida, e fixen un albariño, saleu moi ben, quedamos cuartos absolutos, e, bueno, pois agora o Botafumeiro, como non, o rally da casa, pois claro que a que piloto non lle dá justo correr na casa. Houve incluso unha anécdota, non? Que a hora de saída estuveches discutindo, despois de enchar razón, coa organización porque te querían poñer nos últimos postos por aí saindo. Sí, é unha inscripción, vamos, este rally me chamou moita atención que non contaba con unha inscripción tan grande de 123 participantes. E, bueno, cando me enterei polo meu copiloto que estábamos no puesto 34 ou 31 ou así, detrás da RAC, que a RAC ten que salir sempre entre os 15 primeiros, dos 15 primeiros, do 15 para atrás. Os 15 primeiros están, os Mitsubishis, os coches todos de aí de arriba, e despois o número 15 ten que salir a RAC. Entón trae moitos problemas porque cando hai unha lista de inscritos tan grande como é neste rally, de coches tan bons, que estamos falando de 14, 15 Mitsubishis, despois está o 306 de Senra, o Kikar, está un Megane, Masi, un Subaru. Hai unha participación moi amplia. Entonces, claro, eu falei co presidente que bueno, por certo, soportou moi ben. Eu lle expliquei o meu caso, que non me parecía normal que salir detrás da RAC, sendo o actual campeón gallego do ano pasado, o que máis te fastidia que puxera outros grupo X diante miña, pois non vía nada normal. Entón eu chamei, o home entendeu-no, e ao final pois ben, nos deron a posición, salimos de 14 antes da RAC. E, bueno, iso vale moito, porque non é o mismo nun tramo que pasen 13, 14 coches que pasen pois 40, como foi no Albariño, ou 47. Salimos no Albariño, foi un puesto 47, os tramos están moito máis rotos, perxudicacho moitísimo a hora de intentar estar cos de aí de arriba, porque claro, está moito máis sucio. E xa non é iso solo, é que a salida tan atrás hai unha neutralización dun tramo, porque un piloto se saleu ou o que pasou, pois danche sempre o tempo do último que chegou. E o último que chegou, pois resulta que fixe un mal tempo e che perjudica un mogollón. Eu me acordo nun rally do Cocido que íbamos sétimo na general e pasou nun tramo, houve unha neutralización porque se saleu un piloto, de sétimos que estábamos pasamos ao puesto 30 e pico. Eso é que non é xusto. Entonces, unha lista, cando se fai unha lista, hai que ver realmente pois as clasificacións dos rallies anteriores. Bueno, solventado o problema, saís no teu posto, e por outro lado, para os aficionados, explicarlle un poquinho que pasa, ou estará cerca da estrada para poder chegarse a verlo, por menos na comarca estradense, un pouco cales son os puntos claves para ti e para invitar os aficionados a que se cheguen a aplaudir. Home, é un rally que de cara ao público de espectáculo non hai así moitos cruces, hai algún, pero de mandalo de freno de manga e cosas desas, que é o que a afición lle gusta, pois a verdade que non é moito sitio, os poucos que hai non son para tirarlle, pero bueno, iso depende, como digo eu, depende do apuro que leves e depende tal, pero bueno, de todas maneiras sí que hai zonas moi bonitas para ver. Hai unha zona, pois aquí o de Paradela, que é onde é pois a subida da estrada, pois pasa a ponte, non sei, a 100 metros ou así, xa temos un cruce que te metes á dereita, que vas dirección pois Santeles, e esa carretera mesmo vai dar tamén a subir do Baloira. E, bueno, pois aí é un punto bonito, porque é un rasante que é moi rápido. Pero, bueno, hai moito tipo de afición que lle gusta zonas rápidas, outro gustalle zonas lentas, outro gustalle cruces, pero, bueno, sí que son tramos que hai de todo, e bastante selectivos todos. Bueno, pois xa non se roubou máis tempo, que teñas moita sorte, simplemente contanos como está o coche, porque decíamos que viñemos aquí porque estás traballando a tope intentando poñelo a punto que lle pasaba ou que necesita de ultimísima hora. Bueno, pois o de sempre, que sempre deixas todo para o final, e o coche desde o rally do Albariño non se andou máis con el, incluso o que é dicir a caixa de cambios, palieres ou todo, pois paseillo ao novo, este quedou sin nada, tuve que facerlo, e bueno, pois sempre tes que andar ao final a 100, e cousas que te salen se cadra algunha malo, ou cousas novas que ves que diste, por aquí está que retocalo, e bueno, é así, pero bueno, agora sí que máis ou menos xa levo todo bastante encaminhado, e
bueno, penso que vai dar moita guerra ao coche. Estamos seguros e ademais sabemos que hai piloto. Gracias, Javier, e moita sorte no rally. Bueno, pois moita sorte tamén aos aficionados que estén por ali, que non lle pase que se poñan, que se coloquen ben, que é moi importante, que non se poñan, bueno, pois en sitios peligrosos, porque iso para o piloto tamén tes que levantar e perjudicalle. E nada, e aos patrocinadores, como sempre, pois gracias a eles por botarme unha man, e gracias a eles estou aquí, pois os patrocinadores máis fuertes, como pode ser a Senra, como pode ser o como lle chaman, o que teñen no capó, residencia de maiores de Pontevea, despois o boliche, bueno, pois esta clase de patrocinadores, estes máis grandes, que se non é por eles, pois claro que é imposible. E máis tamén o que está ali na feira, que me botou este ano unha man impresionante, o que é compañero do boliche, o Samaná. O Samaná, pois, a última hora que estaba acabando o campeonato, e se portou moi ben tamén. Entonces, gracias a eles e a todos máis, que son moitos, pero non vou dicir un por un. Gracias, por suposto, a eses patrocinadores tamén, porque, en definitiva, trátase de arroupar a un deporte, a un home da estrada que cas súas mans está neste momento refacendo un coche que dará moitísima guerra, e senón o tempo. Gracias, Javier. Moi ben, gracias a vos. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Durante a xornada do venres, Galicia continuará baixo influencia dunha profunda borrasca situada nesta ocasión sobre Irlanda e cunha fronte fría moi activa asociada que comezará a tocar terra a partir da tarde-noite. Con esa situación teremos ceos moi anubrados e chuvias intermitentes durante o día, con máis probabilidade no litoral de Pontevedra e sur da Coruña. Xa pola noite e na madrugada do sábado as chuvias intensificaránse coincidindo coa chegada do sistema frontal. As temperaturas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán de compoñente sur fortes con refachos de moi fortes durante toda a xornada. Poderán superarse incluso os 100 km/h no litoral e zonas altas do interior e os 90 km/h no resto da comunidade. Os ventos máis intensos agárdanse durante o mediodía e primeiras horas da tarde no norte de Lugo e a Coruña. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércores é a formada polos números 10, 12, 23, 24, 28 e 30. Complementario 25, reintegro o número 4. O número agraciado no sorteo da 11 tamén de onte mércores foi o 51.601. 51601. Con Mephisto, los dolores de espalda y de articulaciones se verán aliviados. Gracias a la innovadora tecnología Softer de Mephisto, los pies cansados son parte del pasado. Zapatos Mephisto, la garantía para un perfecto confort del pie. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de Mephisto para Estrada e comarca. E antes da despedida, lembramos os titulares. O goberno estradense presenta unha alegación ao trazado da autovía AG59. Para los niños que ven a grandes deportistas compitiendo en su pueblo, y para la hostelería, que pues, se beneficia de una serie de jugadores, de familias, de acompañantes que durante 3 días pues pernoctan en el pueblo,
se benefician de unha gastronomía. Detrás da RAC, sendo o actual campeón gallego do ano pasado, o que máis che fastidia que puxera X, outros grupo X diante miña, pois non vía nada normal. Entón eu chamei, o home entendeu-no, e ao final pois ben, nos deron unha posición, salimos de 14 antes da RAC. E bueno, iso vale moito porque A mellor terra dá o mellor froito. A selección e o control en cada paso garanten que chega a ti da mellor forma. Pataca de Galicia, o corazón da terra. Unha alimentación exeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toledo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un producto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. E máis nada, punto de final por hoxe a esta información. Xa saben tamén que, entre outras cosas, hoxe entregábanse os premios en este caso, San Martiño, os premios de normalización lingüística. Ahora, prácticamente coincidía co tempo de información. Mañá terán vostedes máis información e moitísima sorte para Javieriño, un piloto todo casta que estábamos hoxe precisamente nos últimos toques do seu coche nese espectáculo automobilístico, que iso sí, pode estar un poquinho ainda máis empañado na fin de semana por aquelo do mal tempo que ven e ademais abondosamente. En todo caso, mañán contaremos máis cousas aquí sempre en Estrada Televisión. Mais nada, descansen, moi boas noites.